Moi boas noites, un saúdo de Julio Rodríguez, Borja Tosar, César Goldi e Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. Estes insectos comen ata a última cousa verde que medra e nós, os agricultores, morremos de fame. Pois come como a eles e engordarás. Isto é de Vincent Holt. Holt publicou en Londres en 1885 un pequeno ensaio titulado Por que non comer insectos?, que empeza co diálogo que vimos de escoitar. Este opúsculo pasou desapercibido na época victoriana, pero cobrou certa sona na Revolución Hippie dos 60. O libriño non só promove a entomofaxia, comer insectos, senón que tamén se burla con ironía da alta burguesía. Así Holt reproduce a eloxeada carta do restaurante chinés da Exposición da Saúde, na que aparecen pratos como cogombro de mar a mariñeira ao estilo chinés, loanzas que se atragantan de contado cando se explica que o cogombro de mar non é outro co Holothuria foscali, ou vulgarmente coñecido como lesma ou babosa do mar. Culturalmente, aínda no século XXI, cóstanos pensar no feito de que poderíamos comer certos insectos. Pero ao mellor non hai que chegar tan lonxe para atopar solucións que sexan boas pro medio. Non sería unha moi boa idea empregar insectos como abono pros cultivos ou como penso pros animais? Pois xa hai investigadores que traballan nisto. Benvidos á Efervesciencia, hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. O Beagle é o barco no que Charles Darwin deu a volta ao mundo. As súas conclusións cambiaron a historia da ciencia. Pero como sería a bitácora do Beagle? Julio Rodríguez, moi boas noites. Boas noites, encantado de estar aquí contigo outra vez. O Julio Rodríguez é científico, biólogo, doutor en medicina molecular, psicólogo, escritor e divulgador. É xenetista clínico da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica. É responsable desta sección a bitácora do Beagle. Claro, a bitácora do Beagle é en papel e os cadernos que escribía Darwin tamén eran papel, pero agora contamos con medios digitais. Efectivamente, pero quizáis non son tan maravillosos como pensamos e a escritura en papel e a lectura en papel seguen estando en primeira liña se o que queremos é ter un coñecemento profundo e un aprendizaxe efectivo. E aquí hai investigacións nas que se testan precisamente estas hipótesis de que, como por exemplo, de que é mellor se queremos aprender algo imperiosamente, temos aí certa presión en riba, que é mellor asimilar esa información nunha pantalla ou en papel? Bueno, con respecto a isto, hai moitísimos estudios, sobre todo realizados en nenos, porque, claro, eles xa nacen neste mundo digital e son usuarios desde moi pequenos. E entón hai moitísimos estudios relacionados con que mellor se o aprendizaxe clásico, utilizando a escritura a man ou escribindo en libretas e lendo en papel, ou xa ir ás novas tecnoloxías, e ademais xa nos colexios se están incorporando tamén, non solamente que o vexan na casa. Entón, se fan moitísimos estudios con isto, e sobre todo porque, bueno, tamén os pais e os expertos tamén son conscientes da conducta adictiva que provocan as pantallas.
E entonces, por o que se ve, os estudos que se están realizando hasta agora poñen que as lecturas en pantallas de dispositivos digitais, neso tamén metemos a televisión, que tamén é unha pantalla que está aí omnipresente e que a xente como que ahora que a deixamos de lado, pero tamén é unha pantalla e ocupa moito tempo. E entón, a lectura en pantallas, por exemplo, de dispositivos digitais, o que provoca é unha lectura menos atenta, unha lectura máis dispersa e menos focalizada, e estamos máis suxeitos a estímulos que nos poden despistar. Entón, é menos atenta e sobre todo, cando se exixe eso, unha concentración, un rendemento, un procesamento eficiente da información. Isto que provoca é unha lectura superficial e menos comprensión, o que implica menos aprendizaxe. Ao longo plazo, este estudo, utilizando dispositivos digitais, pois é menos efectivo, o rendemento cognitivo é menor. A mí a veces pásame que se teño que ler algo realmente concentrado, inda que teña en pantalla, fago unha cousa pouco ecolóxica que coller e imprimilo e telo nun papel e poder suliñalo e poder estar enriba do texto. Correcto, pero que eso é un pouco que experimentamos todos, tamén o experimentan os nenos. Non é solamente que nós estemos acostumbrados ao papel. Non, tamén o experimentan eles. Pero é que, ademais, é o resultado que dan os estudos. E bueno, tamén, en vez de imprimir, podes escribir, que eso aínda sería mellor. E isto ten sentido a nivel psicolóxico, fisiolóxico, porque a lectura en papel é moito máis completa, é unha experiencia máis global para o noso cerebro, porque entra o tacto, entra, por suposto, a información visual, tamén hai información espacial no libro, e despois xa se escribes, pois hai tamén información motora, incluso sensorial, o sea, olfativa, sabes? O sea, todo eso é unha experiencia que forma parte do proceso de aprendizaxe, o pasar a folla, o saber onde está na folla espacialmente, todo no cerebro vai codificando eso. Entón, é unha experiencia de aprendizaxe moitísimo máis profunda e efectiva. Sin embargo, na pantalla todo é máis etéreo, por decirlo así de alguma maneira, abstracto. E iso chega a información por unha canle que é a visual e despois, sobre todo a nivel espacial, non está organizada. E entón, o noso cerebro pois aprende menos. E é algo que experimentamos nós, como ti dis, cando realmente quero mirar algo así, pois miro en papel, suliño, escribo, anoto, e xa o facemos así de serie. E claro, igual os nenos non o fan porque non o coñecen, porque xa coñeceron directamente o digital, pero inda que cando nun estudo se lles dá a opción de facelo en papel, pois o que se ve é que a aprendizaxe é máis profunda. Por lo tanto, aí a nosa intuición e a nosa sensación tamén se ve corroborado polo estudo científico. E tamén hai estudos, falabas antes de pantallas, a pantalla clásica, a televisión, as horas que se ven de televisión, de consumo televisivo, que é un consumo tamén pasivo, isto tamén afecta as nosas tarefas cognitivas. Sí, o tempo efectivo que a xente está diante do televisor é bastante alto e o que se veu tamén en diferentes estudios e que os nenos que consumen moita televisión, en feito, creo que poñían 3 horas de televisión ao día, teñen unha comprensión lectora e teñen un vocabulario máis pobre que os nenos que non ven tanta televisión. Aínda que nos 80 era a pantalla protagonista porque era a única que había, agora xa se deixa al lado, pero non, sigue sendo importante e sigue afectando o rendemento cognitivo, podríamos dicir, e sobre todo dos máis pequenos. E outro estudo tamén interesante que podemos atopar suliñado por ti no teu nas túas redes sociais é un que ten que ver con o que pasa cando entramos nos scrolls infinitos ou deixamos que o noso cerebro asulague no mundo das pantallas, que eso que nos pide o noso cerebro, e iso ten pouco consumo enerxético do noso cerebro, está en modo de aforro. Correcto, e que eso é o final é o gran problema. Tamén é algo que experimentamos todos e que todos sabemos de alguna maneira, e despois a ciencia ven a demostrarnos que realmente non estamos equivocados.
Pero o que pasa é que, ainda que o sabemos, é difícil controlalo precisamente por eso, porque tamén o uso das pantallas, dos móviles, das tablets, crea un pouco de adicción. Básicamente, o sea, bueno, o mecanismo é o mesmo que o de calquera outra cousa que provoca adicción. Ao final, é un consumo pasivo que non require ningún tipo de esforzo cognitivo, por lo tanto, o noso cerebro entra as cousas sin facer ningún esforzo. Non é como a ler Dostoyevsky ou ver unha película de Tarkovsky que require un pouco de concentración, inda que estás facendo algo por placer e por entretemento, require un pouco de concentración e un pouco de que sexas un suxeito activo. Sin embargo, as pantallas, como tamén o fai a televisión cos programas da telebasura, entran pasivamente, o cerebro está en modo totalmente basal, e entón entra moi fácil a información. E ao final, o que pasa? Que cando chegamos tarde a casa, cando xa levamos toda a xornada laboral, o noso cerebro está máis cansado, entonces un esforzo, algo que require esforzo cognitivo, pois como que xa lle costa máis e xa nos tira nos para atrás en plan, no, mira, agora que quero descansar. E entonces aí é cando collemos o móvil, cando collemos as pantallas, e entonces eso entra pasivamente. E o que pasa é que nos xenera un pouco de placer, bueno, isto sabémolo todo e límolo mil veces co tema todo das redes sociais, que están feitas para xenerar esos pequenos picos de dopamina que logo son efímeros e desaparecen, pero eso que nos fai é seguir buscando máis. Entón, entre a pasividade, o cerebro cansa, e que entra todo moi fácil, e encima que nos provocan os likes, ou esos pequenos picos de placer, pois ao final se converten en unha conducta adictiva. E isto, pois, nos pasa a nos tamén lle pasa aos máis pequenos. Eu xa me quedo co resumo de todo o que estivemos falando en esta bitácora do Beagle, que se queremos facer tarefas intelectuais que rindan, é como cando facíamos nosos deberes. Hai que tomar a merenda e lápiz e papel. Correcto. E ademais isto tamén está estudado. Hai un estudio moi curioso, pero nunha revista moi importante, que é un CEL, e que demostra precisamente eso, que cando temos que facer unha tarea intelectual, é mellor que o noso cerebro este ben alimentado, porque, claro, require esforzo, o sea, ten sentido, e ao final é intuitivo, pero a ciencia ven a demostrarnos que realmente a intuición pois non está desencaminada. Necesitamos enerxía, porque as nosas neuronas necesitan enerxía para facer esa tarefa intelectual. Se non lle damos enerxía ao noso cerebro, non vai querer ou vai lle costar máis e nos vai dicir, non me apetece agora facer esta tarefa intelectual, e ao final acabamos na pasividade das pantallas e perdendo moito tempo con contenidos vacíos. Por lo tanto, é eso. Lápiz e papel, a lectura sobre papel é máis efectiva que sobre as pantallas, e despois, pois, o noso cerebro ten que ter enerxía, igual que os coches teñen que ter gasolina para camiñar. Pois a de cousas interesantes que están na bitácora do Beagle de Julio Rodríguez. Julio, moitas grazas e moi boas noites. Nada, moitas gracias a vos e boas noites. Hola, María. Son a boa de Instinct. Hola, boas noites. Sí, como estás? Estou ben, aquí traballando na oficina, na Universidade de Vigo. Sí, eu tamén estive traballando ali no Alén, mira, para esta conversa. E vin na túa página web persoal que dis que desde comezaches a túa carreira científica estás enganchada aos microorganismos. A ver, isto tesmo que explicar. Sí, é que desde que empecéi eses bichiños é que me chaman moito a atención, porque cumpren unha función moi importante no solo e non nos vemos. Cumplen un papel moi importante na reciclaxe dos nutrientes, na descomposición da materia orgánica, entonces, aínda que non se ven cos nosos ollos, pois son moi importantes, entonces decidín engancharme a eles, estudalos. Mirra, aquí hai algo que o millor os ointes e as ointes non entenden. Eu sí, porque son moi lista. Mirra, como estando enganchado aos microorganismos, investigas no grupo de ecoloxía animal. Sí. A ver, para que a xente o entenda, estes bichos son animais, sí ou non?
estudo as interaccións entre estes bichiños, entre os microorganismos e animais invertebrados como as miñocas ou as larvas de insecto, dentro do campo da ecoloxía do solo e do biotratamento de residuos orgánicos. Pero non son animais propios como poden ser as miñocas ou son conócense como poden ser como procariotas, pero estudo a relación entre eles, entre eses bichiños, os microorganismos e animais como poden ser as miñocas ou as larvas de insecto. Agora xa o entendo. Pro tempo da conversa desta noite en Efervesciencia, contamos desde Vigo con María Gómez Brandón. Ela é profesora da Universidade de Vigo e investigadora, como dicía boa, do Grupo de Ecoloxía Animal. Moi boas noites, María. Hola, boas noites, Manuel. Encantada de estar aquí. Cando falamos de biotecnoloxía, moitas veces temos esa idea de que a biotecnoloxía é aproveitar os microorganismos para o noso ben, ou algúns dos produtos derivados deles. Pensamos que biotecnoloxía pode ser mesmo tomar un yogur ou o viño. Ti, no teu eido, utilizas a biotecnoloxía neste caso pensando, por exemplo, no agro e pensando neses microorganismos dos solos. Sí, efectivamente, eu utilizo neste caso, pois tanto as miñocas como tamén as larvas de insecto para que favorezcan eso, que transformen pois residuos que poden ser pois potencialmente tóxicos e convértanos tanto as miñocas como tamén as larvas de insecto pois interaccionando cos microorganismos para que convertan eses residuos os transformen nun produto que teña un valor engadido. En este caso, ese valor engadido é pois que se poida utilizar como un abono para aplicar no solo. Utilizando ese tipo de abono pois que poida favorecer pois o crecemento das plantas, por exemplo, que sexa pois como actúe como un pequeno e como un inóculo pois destes microorganismos que poidan ser beneficiosos para o crecemento dos cultivos e das plantas. Mira, María, cando as persoas de a pé ollamos para un solo vegetal, vemos unha terra negra, vemos algo inerte, pero que ve unha ecóloga microbiana? Pois eu nese solo o que vexo principalmente é que é como unha fonte chámase como unha fonte de biodiversidade que vai desde animales, desde microorganismos, é dicir, bichiños que non podemos ver, que son as bacterias, por exemplo, e os fungos, ata outros animales que podemos ver, animais como, por exemplo, as lombrices, as larvas de insecto, e todos eles, digamos que axudan a manter a fertilidade do solo, cumplen funcións pois moi importantes, o que se coñece como servicios ecosistémicos, pois xa sexa favorecen a reciclaxe de nutrientes, a descomposición da materia orgánica, tamén a manter limpos pois digamos os acuíferos. Entonces, digamos que traballan todos en equipo. Aí falabas, por exemplo, das miñocas que se poden utilizar para facer compostaxe, ese vermicompostaxe. Sí, as miñocas, claro, no solo as miñocas son forman galerías, e con esas galerías o que fan é remover o solo, entonces axudan a mellorar a aireación tamén. E despois tamén podense utilizar estas miñocas e tamén as larvas de insecto dentro do campo do biotratamento dos residuos. O que consiste un pouco o uso das miñocas conócese como a vermicompostaxe, que digamos que o resultado de a biotransformación dun residuo a través do uso das miñocas e obtemos un produto final que se chama humus de miñoca ou humus de lombriz, o vermicompost, que é un material que ten nutrientes, pois máis nutrientes facilmente que poden ser asimilados polas plantas. Entonces, digamos que é unha alternativa pois sostible ao uso dos fertilizantes químicos. Entonces é un pouco, digamos que fan ese dobre papel. Por unha parte axudan a transformar ese residuo nun produto de valor engadido e a maiores pois podes aplicar o solo como unha alternativa aos fertilizantes químicos. Mira, María, aquí no alén, sabes, temos as grandes mentes da humanidade que repousan 2 metros baixo terra nos Camposantos. Están todos e todas
Está o meu Galileo, está Newton, Barbara McClinton, Rosalind Franklin, e tamén está Darwin. E o que pasa é que coas estrelas, pois, tanto no alén como na Terra, é difícil tratar. E convidei a Mr. Darwin a vir. E mira que lle fixen a pelota, pero nada, non quixo vir. Entón, o único que me dixo é que el xa escribira a súa autobiografía e que aí está todo. E que se queremos saber algo del, que miremos por aí. Entón, nós, como no seu día conseguimos gravarlle a súa autobiografía, vou recuperar este fragmento sonoro da, insisto, autobiografía de Charles Darwin. Veña, doulle o botón. Hoxe, 1 de maio de 1881, enviei aos editores o manuscrito dun libro titulado A formación do humus vegetal pola acción das miñocas de terra. Trátase dun asunto de importancia menor e non sei se lle interesará a algún lector, pero sí que me interesou a min. Completa un breve artigo que lín hai máis de 40 anos ante a Sociedade Xeolóxica de Londres e que volveu espertar en min bellas reflexións. Eu teño que apagar aquí. Mira o que di Darwin, Di, non sei se lle interesará a alguén. Que modesto, non? Porque naquel momento, claro, estaban, digamos, infravaloradas as miñocas, pero realmente xa Darwin vira o papel importante que cumpren no solo. Pois eso, favorecendo a aireación, favorecendo a fertilidade do solo. Entonces xa o vira Darwin. Sí, o día da súa publicación, da publicación disto, vendeu 2.000 exemplares e os 2 anos e medio chegou a 8.500. Vendeu moitos máis libros que a famosa A orixe das especies. Non me estrana, por outra parte, porque a orixe das especies é correuda. Bueno, pois este home, claro, este era un tema que interesaba a xente de a pé, non? Os agricultores que ata daquela pensaban que estas miñocas eran unha praga que tiñan que exterminar. María, ti estás no Team Darwin, non? Por eso, é que antes pensábanse, porque tamén hai, nalgúns casos hai estudos que din que pode haber pois unhas invasións, pensaban que podía ser unha praga, pero realmente el pois xa viu a importancia que tiñan, digamos, para o solo, e sobre todo pois para, como dis ti, pois para os agricultores. Entonces, digamos que para min son un dos, opino igual que decía Darwin, son un dos animais pois máis fascinantes, é dicir, que cumpren un papel pois moi importante, crucial pois para a conservación do solo. E que ademais estes bichocos pode parecer que a acción que fan é minúscula, pero procesan unha gran cantidade de materias sumando, non? Sí, o que ten é que eu sempre os equiparo como si tanto as lombrices como as larvas de insecto, pois equiparo como se foran un pequeniño bioreactor. Eles inxiren a materia orgánica, é dicir, pode ser un residuo, ou se están no chan, pois esa materia orgánica, e van a transformando a través do seu tracto intestinal. Que quere dicir? Que o que teñen son unhas enzimas que van, e tamén teñen unha microbiota intestinal que van transformando o sustrato de partida. Todo eso fai que despois se obteña ese produto que falei antes ou que comentamos antes, pois do humus de lombriz, que estáse vendo e que xa se viu e estáse vendo tamén no caso das larvas de insecto, que ten un gran potencial como insumo agrícola. Entonces a súa labor é increíble, sí, dentro para o mantemento da estructura do solo. Ti, na túa carreira investigadora, empezaches precisamente traballando con todo isto. Como producíades cal era o material de partida para producir ese vermicomposto?
Ese vermicompost, sí, eu comecei cando fixen a miña tesis doctoral no meu doutoramento na Universidade de Vigo e xunto co meu supervisor, pois en principio para a miña tesis utilizábamos residuos agroganaderos, esterco de vaca, esterco de cabalo, purín de cerdo, era o que utilizamos, pero a verdad que as lombrices é que son todoterrenos, poden incluso tamén procesar bagazo de uva, a borra tamén a borralla do café, é dicir que son moi versátiles, digamos, a hora do procesamento de diferentes tipos de residuos orgánicos. Entonces, no meu caso, eu traballei principalmente co esterco, pero sí que poden procesar calquera tipo de residuos, incluso tamén residuos potencialmente tóxicos como poden ser os lodos de depuradora tamén. Mira, María, nos 7 anos que estiveches en Innsbruck, capital do Tirol, sí. Capital do Tirol, sí. Tiveches tempo de aprender canto tirolés ou ti só estabas os microorganismos do chan, ou seja, aí como unha científica tola, vida social cerro? Aí, sí, tuve que aprender un pouquiño de alemán, de tirolés, alemán, un pouquiño, porque o alemán foi complicado e principalmente falábamos en inglés, pero algo aprendín. E ali a verdade é que o tempo que estuve en Innsbruck, ese 7 anos, pois sobre todo aprendín diferentes metodoloxías que hoxe chamanlle técnicas moleculares, que son pois en base ao ADN pois para estudiar as comunidades microbianas. E ali, principalmente como estaba nos Alpes, centreime pois sobre todo no estudo dos suelos, pero suelos alpinos. Aí deixei un pouquiño aparte as miñocas, a vermicompostaxe, centreime principalmente en suelos alpinos. Pero, bueno, foi unha experiencia moi grata, disfrutando da paisaxe, tamén de outra maneira de traballar e de colaborar. A verdad que recomendo a todo o mundo, é unha boa experiencia. Eses solos alpinos, o que tiñan así de especial son os residuos de madeira que supoño que influirían precisamente nas comunidades de bacterianas que se atopan aí. Era o leño morto, sí, estudiábamos en diferentes pendentes, orientación norte, orientación sur, como eso podía, e diferentes altitudes tamén. En ese caso era ese leño morto que estaba, recollíamos, tamén funciona como unha especie de inóculo de microorganismos, e o que estudábamos era como podía influir no solo. E principalmente centreime nese aspecto cando estiven ali. Un pouco, móvese sobre todo un pouco pola os proxectos que conceden, a financiación, o que un pouco o que te vas movendo, pero bueno, sempre como xa comentaba a Boa, sempre estuve ligada e enganchada aos microorganismos, xa sexa na vermicompostaxe, xa sexa nos suelos alpinos, sempre estuve ligada aos fungos máis ás bacterias. Atención, agora viaxamos ao futuro. É unha palabra de futuro que acabaremos coñecendo todos, non, María? É o FRAS. Si, é o FRAS. F-R-A-S-S. Si, a verdade que non é moi coñecido o FRAS de insecto, pero é un pouco seguindo a liña da vermicompostaxe, nestes últimos anos tamén o que a cría dos insectos estáse perfilando, está gañando, digamos, como camiño, como ferramenta innovadora dentro da bioeconomía circular. Consiste en eso, tamén a bioconversión, a transformación de residuos orgánicos, pero utilizando larvas de insecto. Entonces, o produto, neste caso, o igual que pasaba na vermicompostaxe, que o produto de valor engadido era o vermicompost, neste caso, o produto de valor engadido chamase FRAS. O FRAS realmente é ese subproduto que se obtén tras o procesamento dos residuos por parte destas larvas de insecto, é como unha mezcla dos excrementos do insecto, cos restos tamén do sustrato que lle sirve de alimento. Entonces tamén estáse vendo, pero principalmente por ahora a escala de nos invernadoiros, que pode tamén funcionar como un insumo agrícola, como un abono orgánico, porque tamén ten nutrientes que poden ser facilmente asimilables polas plantas. E digamos que a parte un pouco diferente que pode ter este FRAS con respecto a un compost ou un vermicompost é a presencia de quitina, que non sei se igual a xente a quitina asocia, digamos, a outras fontes, pero neste caso FRAS presenta quitina, e a quitina tamén sábese que é promotora do crecemento das plantas. Entonces, daí está, digamos, este posible potencial do FRAS para utilizalo como abono.
E isto estades traballando nun proxecto no que estades colaborando con xente de Kenia. Sí, nun proxecto con xente de Kenia, do centro ICIPE, que é o Centro da Ecoloxía e Fisioloxía dos Insectos, e tamén con xente da Universidade de Innsbruck, cos que colaborei tamén durante a miña estancia postdoctoral. Sí, porque ali en Kenia, neste centro, pois están, aplican a cría de insectos, están aplicando sobre todo de cara para axudar tamén as comunidades rurais, porque por unha parte a transformación dese residuo por parte das larvas de insecto, gracias a eso, pois obtés este fras que pode servir como abono, pero ademais as larvas do insecto tamén poden servir como para alimentación animal. Deshidrátanse e poden servir como unha fonte, como unha fariña para alimentación animal. En este caso estaríamos a falar entón de algo que sería algo así como a entomocompostaxe. Sí, entomocompostaxe. Realmente isto do entomocompostaxe están agora salindo así algúns estudos no que chamanlle entomo porque ven de entomoloxía do uso dos insectos entomocompostaxe, igual que a vermicompostaxe do verme da miñoca, entomocompostaxe. Algúnha xente fala todavía cría de insectos, o uso das larvas de insecto, pero estáse xa facendo así un pouco máis, gañando camiño isto de entomocompostaxe. Sí. Digamos que esta é unha vía de futuro, pero agora compre avaliar cales son as condicións ideais para a produción desta compostaxe, porque o mellor as condicións poden ser moi diferentes, moi cambiantes, e aí entra o vosso papel. Claro, é que realmente aquí hai moitas variables en xogo, porque depende moito, é dicir, por exemplo, a calidade que poida ter este fras para o uso como abono depende moito pois da especie de insecto que se use, do substrato de partida que se use, das condicións tamén de cría. Entonces, non é fácil, e sobre todo que non é fácil agora estáse facendo pois a escala, pois sobre todo de invernadoiro, trasladar isto a escala industrial. Entonces, eso é máis complicado, porque hai todas estas variables en xogo que todavía estáse mirando a ver cal é, a mellor composición do fras, como influyen todos estes factores. Unha característica fascinante das comunidades de bacterias é que son moi promiscuas intercambiando xenes, intercambiando información xenética. Isto chamase esa transmisión horizontal no que os xenes van e volven xa non dunha especie a outra, senón dunha comunidade de bacterias a outra. E aquí está o problema de que acontece cuns xenes que son os xenes resistentes aos antibióticos. Claro, estas bacterias poden ser, albergar estes xenes de resistencia a antibióticos. Estes xenes de resistencia a antibióticos é que se están presentes, é dicir, se están presentes, por exemplo, xa sexa no fras ou no vermicompost ou no compost, pois poden ser un problema, para o seu uso como abono. Entonces, iso é algo que tamén estamos estudando ahora para ver como diferentes sustratos de partida ou diferentes insectos favorecen ou non esa prevalencia, deses xenes de resistencia a antibióticos. E dai ven tamén a importancia de estudar os microorganismos, neste caso, principalmente son as bacterias as que poden ser estas hospedadoras, as que poden albergar estes xenes de resistencia. Isto é importante, sobre todo, en sustratos tipo como por exemplo, nos estercos de vaca, porque o esterco de vaca é un importante reservorio de xenes de resistencia a antibióticos, porque as vacas poden darse antibióticos, estos antibióticos poden, liberarse a través das heces e a través da orina. Entonces, dai ben, por exemplo, si o esterco de vaca, que sempre foi un abono orgánico que se aplicou o solo, pois pode ser un problema, porque pode albergar estes xenes de resistencia. E agora, co uso da entomocompostaxe ou tamén da vermicompostaxe, pois é un pouco ver si, gracias ás miñocas ou ás larvas de insecto, pois podemos transformar este esterco noutro produto, que sería o fras ou o vermicompost, que conteña menos xenes de resistencia a antibióticos e, por tanto, que o risco, unha vez que se aplica ao solo, pois sexa menor. Mira, como seguro que hai moitísima audiencia
porque a audiencia de Efervesciencia é así. A min gustaríame que nos recomendaras algo para profundizar neste tema, pero para profundizar dun xeito entretido. Pois non sei se nos podes recomendar algún libro, algún documental, algunha peli que non sexa bichos, ou sí, ou senón recoméndanos algunha peli, libro ou o que sexa que a ti che gustara doutro tema calquera e así coñecémoste un pouco millor. Vale, bueno, libros ahora hai un libro moi bonito, pero bueno, este pa nenos, non sei se este, pero é A vida secreta dos insectos. Sí, perfecto. Ese é un libro precioso que recomendo pos nenos, eu digo porque teño unha nena pequena, entonces é un libro que estamos mirando ahora, que é A vida secreta dos insectos, e recomendo pois aos pais que yo collan, é moi bonito, é moi ilustrativo, creo que é un libro que merece a pena. A vida secreta dos insectos de Jess French. Sí, son aí. María, moitísimas grazas por atender a chamada de Efervesciencia e nada, xa nos contaredes cales son os resultados que tedes co FRAS e como evoluciona esa liña de investigación. Pois moitas gracias, Manuel, e gracias tamén a boa, gracias. Gracias a vos por invitarme. Nada, vou correndo a pillar o libro para furgar un pouco máis como é a vida secreta dos insectos, que tamén a teñen, que carai. Que claro, todos temos aí. A ciencia na Radio Galega. As postais planetarias en Efervesciencia son cousas de Borja Tosar. Borja Tosar, moi boa noite. Moi boas noites, Manuel, que tal? Moi ben, esas postais planetarias que teñen a súa estrea o último sábado de cada mes no planetario da Casa das Ciencias dos Museos Científicos Coruñeses no Parque de Santa Margarita. Sei que, ademais, que na túa última postal planetaria andaba por aí unha planetarista que é unha bella coñecida de Efervesciencia. Bueno, sí, xa viu moitas postais planetarias, Irene, pero bueno, neste caso se estrenaba como planetarista do planetario. A nosa Irene Vaspino, a nosa estreleira cósmica, que agora anda por aí de planetarista na Casa das Ciencias. Mandamoslle un saúdo. En esta última postal planetaria que enviaches aí o público escollido selecto de bo gusto que tenga ben dedicar os sábados pola mañán a viaxar entre os planetas polo espazo, empezaches a contarlles unha pregunta un tanto, non sei se filosófica, real, provocativa, é por que non estamos en Marte dunha puñetera vez, por dicilo así rápido? Pois sí, porque a verdade é que todos os que estamos máis no espacio que na Terra, polo menos virtualmente, pois unha das cousas que temos é que vendo todas estas exploración espacial, dende que chegamos á Lúa e volvimos da Lúa, por que non estamos en Marte? Pasaron 50 anos. Que estamos facendo? Que estamos facendo? E para iso tes o teu propio autor de cabeceira. Sí, Robert Zubrin, para min é un enxeñeiro que fai moita divulgación sobre Marte e que fai planes de como ir a Marte, e a verdade é que para min me parece unha das persoas máis interesantes para falar de como está o tema de ir a Marte e de como está o tema de exploración espacial en Marte, o sea, de a colonización de Marte. Porque o este, a súa tese é que xa debíamos ter pisado o planeta vermello e a culpa é da NASA. Isto non é un pouco conspiranoico? Bueno, un pouco conspiranoico, pero bueno, chegar a Marte depende da NASA e tamén, se non chegamos, é culpa da NASA, porque é a organización máis potente a nivel planetario para ir a outros mundos. Entonces, se a NASA non quere, non vamos chegar a Marte, polo menos ata que haya outro país co potencial aeronáutico e astronáutico para ir a Marte. Entonces, depende da NASA. Entonces, o que lle pasa a Robert Zubrin é que dende moitísimos anos, dende os 90, el quere ver xente caminar por Marte. E claro, el ve que pasan os anos, e non chega xente a Marte. E por eso cada vez escribe máis libros abocando ir a Marte. Son as súas alegacións, as alegacións de Robert Zubrin. Exactamente, de feito, o seu libro clásico dos anos 90, do 96, é The Case of Mars, que traducido sería algo así como o alegato de Marte, non? Que é algo así como
a defensa de ir a Marte, non? E claro, é un libro no que fala da idea de ir a Marte, de por que se ten que ir a Marte, de como se iría a Marte, de como serían esos primeiros anos, esas primeiras misións, de como sería esa primeira base marciana, non? De que nos encontraríamos, de que problemas, de como facer, de todo este tipo de cousas. E claro, foron pasando os anos, non se foi a Marte, entonces sacou outro libro que é The Case of Space, que, bueno, un pouco máis modesto, pois non a Marte, pero hai que volver ao espazo, non? Tamén falando da idea e de todo o que hai interesante do espazo, e o interesante que pode ser, e de que realmente o noso futuro está no espacio, no, claro, seguíamos sin salir ao espacio, e o último xa é Mars Direct, que é un proxecto que ten el personal, que xa ten varias versións, que é de como ir a Marte cos mínimos recursos que a tecnoloxía actual e defendendo, facendo ese alegato de que podemos ir a Marte xa agora e facer unha base ali permanente, estar en Marte xa. O sea que se non queremos é porque non queremos. Un apunte interesante. Así es como se fundó el Jet Propulsion Laboratory. 5 tíos del Caltech intentaban quemar combustible para cohetes y casi incendian la residencia. En lugar de expulsarlos, los llevaron a una granja cercana y les animaron a seguir trabajando. Ahora tenemos un programa espacial. Repasemos entón a historia. Segundo a cal Robert Zubrin, non estamos dunha maldita vez en Marte, e para iso témonos que remontar ata os anos do proxecto Apolo. Sí, no proxecto Apolo as cousas se fixeron increíblemente ben. De feito, foi un dos acertos da NASA. O máximo logro da NASA foron as misións Apolo. A capacidade de levar xente á Lúa foi increíble, especialmente no momento tecnolóxico que bueno, hoxe en día temos móviles que levamos no peto, que teñen máis capacidade de cálculo que toda a NASA naquel momento, nos anos 60. E con unha tecnoloxía tremendamente incipiente se chegou a NASA sen ningún problema, nunhas condicións de seguridade increíble, non? Claro, ese foi un gran logro, pero que pasa? Que cando disminuiu a atención polo programa espacial, xa non interesaba, xa había gañado esa batalla, esa carreira política ca Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, pois claro, a NASA se ve no entredicho de, bueno, pois hai que parar. E aí empeza o problema. Xa non hai unha especie de misión clara do que ten que facer a NASA, especialmente nos voos tripulados, non? Entonces, que hai que facer, non? Entonces, como había unha industria gigantesca aeroespacial, deciden facer o Space Shuttle. Ajá, unha industria absolutamente enorme, porque a idea da magnitude que tiña o proxecto Apolo de levar o home á Lúa, esas palabras visionarias de Kennedy, de temos que ir á Lúa. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Eso chegaron a investir o 10% do PIB estadounidense. Sí, aquelo era literalmente un cheque en blanco para NASA, o sea, o que faga falta. E claro, un momento que hai que parar, dice, pois xa non queremos ir máis á Lúa, xa está feito. Claro, o problema é paramos, pero é toda esa industria, todas as compañías aeroespaciales, todas as compañías astronáuticas, toda esa industria que se levaba ese enorme porcentaxe do PIB do país. Que facemos con todo eso, non? Entonces inventaron o transbordador espacial. 5, 4, we've gone for main engine start, we have main engine start. From America's first space shuttle, and the shuttle has cleared the tower. Os afamados transbordadores espaciais que forman parte dunha época da exploración espacial, estas naves que tiñan a capacidade de sair como un foguete e logo volver a terra e aterrar como un avión gigantesco. Sí, eso era, a ver, non hai discusión en que son a nave máis bonita xa máis creada. O sea, unha cousa tremendamente fermosa, espectacular. O sea, tanto ver un despegue como ver un aterraxe do Space Shuttle, do transbordador espacial, era increíble. Pero sen dúbida, é un dos máis grandes fracasos da NASA na súa historia. Fracaso? Por favor, desenvolva esta hipótese. O primeiro, o gran fracaso que o transbordador é que se intentou facer algo que servira para todo, non? Eso disparou os costes de elaboración de todo o transbordador espacial, eso disparou o coste de poñer cousas en órbita, o sea, subir algo en órbita co transbordador era carísimo, era esperpéntico, non?
E logo, que era todo de usar e tirar, excepto o transbordador. Casi todo era de usar e tirar, entonces era un desastre económico, non? E non só iso, senón que tuvo un coste en vidas de astronautas gigantesco porque 2 misións dos transbordadores pois tiveron graves accidentes nos que morreron moitísimos astronautas, o Columbia e o Challenger, non? E de feito se suspendeu por motivos de seguridade, porque xa non se consideraba un medio de transporte seguro. Está, por exemplo, moi grabada na retina esa roda de prensa que dera, eu creo que foi Feynman que explicaba dun xeito moi sinxelo como as xuntas de dilatación do transbordador, como non existiran as temperaturas e como foran a parte do accidente. There's no resilience in this particular material when it's at a temperature of 32 degrees. I believe that has some significance for our problem. Exactamente, as losetas térmicas desprenderon parte do aislante do cohete principal, dañou as losetas térmicas e logo iban revisándolas, pero non chegou a funcionar ben nunca. Entonces, isto, para unha cousa que voou 110 veces, pois é catastrófico que dous acabaran en traxedia. O sea, foi un desastre. E seguimos analizando desde esta perspectiva tan particular a carreira espacial que veu despois da era dourada dos transbordadores. Pois os transbordadores, claro, era un xeito de manter toda esa industria activa, pero realmente, como argumenta Robert Zibron, de 110 misións, excepto a de subir a Hubble, reparar o Hubble, acoplamento coa Mir, igual a Magallanes ou algunha máis, era salir a pasear. Pero bueno, cando acabou o transbordador, claro, seguía habendo unha gran industria. E se montou o proxecto do SLS, que tampouco tiña, o problema é que non tiña un propósito claro como transbordador. O transbordador é unha cousa para todo. O SLS tamén, bueno, isto sirve para ir á Lúa, este é un foguete moi grande, isto servirá para ir a Marte, bueno, a idea era facer un foguete grande utilizando todo o que é a herdanza do transbordador, tanto os sistemas de poner en órbita, e bueno, e facelo gordo, non? E de feito, é famosísimo, bueno, os retrasos, o incremento de costes, o presupuesto desorbitado, a cantidade de cartos que gastou a NASA neste proxecto, a cantidade de retrasos e o desastroso que é, bueno, é que agora xa ten que voar sí ou sí porque senón sería terrible, o sea, sería unha vergonza tremenda, non? Pero tamén foi un gran fracaso o SLS. E outro día estivemos a conversar con Guicho da misión Artemisa, que tamén leva os seus atrasos e tamén parece que ese paso de pisar a Lúa cada vez vaise indo máis atrás no tempo con moitos atrancos e, sin embargo, o amigo Zubrin insiste, deixémonos de lúas estas historias e vayamos directamente ao planeta vermello. Por qué? Ten unha idea clara, que na Lúa, xa estivemos na Lúa, e a Lúa está moi preto, podemos facer moito tipo de análisis, podemos mandar moitas ondas, e sobre todo o interese que ten a Lúa pois é moitísimo máis baixo que o que ten Marte. O interés máis grande que ten Marte é un dos argumentos máis importantes. Así di Robert Zubrin, o que di é que a ciencia, o futuro, está en Marte, precisamente porque, especialmente, ata que vayamos a Marte e teñamos unha base permanente en Marte, non poderemos saber se houve algunha vez vida en Marte. Se hai vida en Marte neste momento, non esperamos que sea vida máis aló de microbios, non, pero aínda non sabemos hoxe se hai vida en Marte. E se atopamos vida ou non, podemos facer unha idea de como surxe a vida no universo. Se aparece en Marte, se distinta da Terra, se contaxiou a vida de Marte a Terra. Todas estas preguntas son super interesantes, e incluso, aínda que non se atope vida, pois igual pensamos que a Terra é un sitio tremendamente privilexiado. E todo eso temos aí en Marte, por eso temos que ir a Marte para saber todo este tipo de cousas. É algo, unha das preguntas máis grandes da ciencia. Pero temos que poñer astronautas ou os rovers que temos en Marte non desenvolven a súa misión correctamente? Os rovers fan un traballo espectacular, realmente espectacular. Son unha especie de cocheciños que levan un montón de instrumentos científicos que están diseñados para as cousas que pensamos que podemos atopar ou tal. Pero claro, como levar un científico non hai nada. O rover é moi eficaz, é moi barato, porque claro, non tens que levar oxígeno, non tens que ter
pois unha atmosfera para respirar, non ten que ter auga, non come todos os días, é unha cousa super práctica e tal. Un ser humano pois é moitísimo máis complexo de manter, non? Pero a capacidade que ten un científico de campo con os seus aparellos de ser capaz de improvisar, de facer investigacións, de ir moito máis alá, unha base é o que necesitamos para saber se aí houbo, hai ou nunca houbo vida en Marte. Eu sigo na teima de ser un pouco escéptico co escéptico de Robert. A ver, eu, antes de facerme esta pregunta, se a mí me preguntasen por que non estamos en Marte, eu diría que fundamentalmente porque ir a Marte pode arruinar a economía de todo un país que ten uns costes enormes e pouco asumibles. Eu creo que eso tamén yo decía moito a Robert Zubrin, e por iso pois fixo The Case of Mars, The Case of Space, e logo fixo xa un libro que é Mars Direct, que Directos a Marte é o título do libro, non? É o que argumenta que a tecnoloxía actual, de feito xa hai varias versións, porque a tecnoloxía xa cambiou moito dende o primeiro Mars Direct, pero que a tecnoloxía actual, simplemente co SLS ou con o Falcon Heavy, ou agora ca Starship, cando demostre a súa capacidade de orbital e de voar, pois temos tecnoloxía para ir a Marte directos e con un presuposto bastante asumible. Isto xa o fixo, os seus plans non están integrados dentro das políticas da NASA, pero son escoitados pola xente que fai este tipo de misións na NASA e son bastante recoñecidos. O sea, sí que é verdad que son super optimistas, non? Pero non son unha tolemia, para nada. Cuestión técnica, non baladí. O me fala de ir a Marte e volver ou quedar alá? Non, eso é outra cousa que é o Mars One. Non confundir o Mars One con Mars Direct. O Mars One é aquela que eso sí que é unha toleada, que era a idea de, vamos a Marte e nos aforramos o viaxe de volta, non? E así é máis barato e máis asumible, non? E encima pagamos con un gran hermano allí, non? O sea, era Mars One. Non, isto é Mars Direct de Robert Zubrin, e a idea é utilizar a tecnoloxía actual e de feito, simplemente co que temos agora, argumenta que mandando pois con máis ou menos a 4 ou 5 lanzadores ao ano se pode manter unha colonización de Marte, non tanto unha colonización como moitos, non, senón facer unha base estable ali, non? Cando sabemos que neste momento foguetes do tipo que fala Robert Zubrin están despegando 20 ao ano. O sea que neste momento están despegando foguetes como nunca, especialmente para as subidas a satélites. Entonces, pues, por que non aproveitar, non decimos centrar toda a industria neso, non? Pero estamos desaproveitando o que argumenta Robert Zubrin, que cos medios actuais estamos desaproveitando a capacidade de poder ir a Marte directo e que non sale tan caro, sobre todo. Queda aberta a pregunta. Non estamos hoxe en día pisando Marte porque realmente non queremos que isto corra ou hai outras cuestións tecnolóxicas, sociais, económicas que fan que aínda non pisemos o planeta vermello? Esta foi a pregunta filosófica desta postal planetaria que nos trouxo esta noite Borja Tosar. Eu coido que ti es moito do Zubrin, se abrimos unha enquisa en Xe, ti votabas a favor desta tese. A ver, estou moi a favor de Zubrin, sí que é verdade que hai que ver esa viabilidade que é máis complexa, non? Pero estou a favor de, eu quero ver esa misión tripulada a Marte, eu quero ver a xente outra vez por Marte, xa me gustaría a min tamén ir. Pois, Borja Tosar, moitísimas grazas e moi boas noites, agardamos a seguinte postal planetaria. Moitas gracias, Manuel, unha aperta. Postal planetaria. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia e Innovación, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. O apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Tes todos os podcasts de Efervesciencia na túa aplicación favorita de podcast. Escoitámonos o vindeiro xoves na Radio Galega. Adeus. But the film is a sad thing for
she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools if they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. Oh man, look at those cavemen go. It's the freakiest show. Take a look at the low man beating up the wrong guy. Oh man, wonder if you'll ever know who's in the best-selling show. Is there life?